Ben, bo día a todos os membros da corporación, bo día ao personal municipal, saudamos tamén as persoas que nos acompañan na tribuna de invitados, así como a todos aqueles que nos siguen a través do sinal das redes municipais. Damos comenzo a esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno e ten a palabra para ler a orde do día o señor secretario. Bo día a todos. Asunto número 1, pronunciamento do Pleno sobre a urxencia da sesión. Ben, xa teñen os documentos e a xustificación da urxencia da convocatoria de sesión extraordinaria e urxente do Pleno Municipal. Entendo que queda aprobada por asentamento. Sí. Segundo punto da orde do día. Aprobación do borrador de acta da sesión constitutiva de data 15 de xuño de 2019. Tamén teñen disponible o documento coa acta da sesión do 15 de xuño. Entendo tamén que a podemos aprobar por asentamento. Terceiro punto da orde. Sí. Os asuntos seguintes son de toma de coñecemento únicamente polo Pleno. Asunto número 2, toma de coñecemento do decreto de 19 de xuño de 2019 sobre a declaración da situación de extraordinaria e urxente necesidade como consecuencia da existencia de riscos para a seguridade pública derivados do estado do local da antiga cafetería El Remanso. Asunto número 3, tomar coñecemento da resolución da Alcaldía sobre o nomeamento de tenentes e tenentas de alcaldesa, membros da Xunta de Goberno local, áreas de xestión, delegacións e estructura executiva e das resolucións da Xunta de Goberno local sobre constitución da mesma, delegacións en tenentes e tenentas de alcaldesa, concelleiros e concelleiras e ceses e nomeamentos de directores e directoras. Asunto número 4, toma de coñecemento da constitución dos grupos municipais e os seus voceiros. E logo serían os asuntos número 5 e 6. Asunto número 5, adopción de acordos organizativos do Concello da Coruña, de periodicidade das sesións ordinarias do Pleno, creación e composición das comisións do Pleno da Corporación, proposta de retribucións, asistencias e indemnizacións dos membros da Corporación. Sí, o asunto 5 e o asunto 6, se ninguén ten nada que opoñer. Sí, perdón. García. Sí, por unha cuestión así de organización do voto, nos gustaría solicitar que as tres partes do acordo de organización se votaran por separado. Normalmente é unha cuestión que se dirime na Xunta de Voceiros, a organización do Pleno, pero como nesta ocasión non tivo lugar, gustaríanos solicitar que se votaran separadamente as tres partes de acordo. Bueno, esta é unha decisión que corresponde á Presidencia. En principio se plantexou como un asunto con carácter unitario. En todo caso, a Presidencia pode resolver tanto nun sentido como noutro. Sí, o que ia eu propoñer, desculpe que non a vira levantando a man, era que o asunto 5 e o asunto 6 se votaran por separado, se vote o asunto 5 completo e o asunto 6 completo, aínda que o debate se fixera en conxunto sobre os dous puntos. Polo tanto, lido a orde do día, se dará o turno de intervención aos diferentes voceiros e voceiras municipais para que se debatan o asunto 5 e 6 de maneira conxunta, pero o asunto 5 se votará en conxunto e o asunto 6 se votará en conxunto e por separado un do outro, pero non disgregados en puntos. Xa está lido, polo tanto, abrimos o turno de intervención. Se comeza a señora Martínez por Ciudadanos. Moi bos días. Desde Ciudadanos damos nuestro voto a favor de la propuesta por considerar justo y equitativo el resultado de cada una de las cuestiones de este acuerdo organizativo. Nos alegra especialmente que los plenos pasen a ser en horario de mañana, lo que favorecerá enormemente la labor de los medios de comunicación fundamentales para contar a los ciudadanos lo que aquí se trate y decida. Esperemos que sea favorable también para la asistencia de público. Sobre las comisiones nos hubiese gustado que ya estuviesen definidas las presidencias de cada una, pero valoramos positivamente la equidad con la que se ha repartido la presidencia de las mismas. Valoramos especialmente la creación de la Comisión Especial do Borde Litoral, ya que consideramos que este es el gran proyecto de la ciudad y es importantísimo que todos participemos de él, sobre todo teniendo en cuenta el hecho de que tenemos un Gobierno en minoría. Sí echamos de menos en este acuerdo organizativo, conscientes de que no viene hoy al Pleno,
la definición exacta de la presencia en los órganos colegiados. Aunque se han puesto las bases sobre una justa presencia contando la proporcionalidad, sí me hubiese gustado más definición al respecto. Entiendo que en este caso se requiere un esfuerzo por todas las partes que me gustaría que se llevase a cabo. No somos obstruccionistas en absoluto, pero sí pedimos el consenso también en este apartado, que al fin y al cabo es lo que ha pedido la ciudadanía. Sobre la propuesta de retribuciones, nosotros somos un grupo coherente y no vamos a caer ni en la demagogia ni en el populismo, en eso de cuando a mí no me toca lo critico y viceversa. Yo creo que en este sentido hay que ser serios y coherentes y creemos que es justa y razonable la propuesta de retribuciones y agradecemos el esfuerzo por dotar de los medios necesarios a la oposición. En cualquier caso, apelamos al diálogo y a la búsqueda de consenso que promete el Gobierno, elementos que consideramos necesarios en general en la vida y, en particular, en este marco de Gobierno en minoría para poder ejercer con responsabilidad nuestro trabajo, que no es otro que intentar mejorar la calidad de vida y el bienestar de los ciudadanos. Que no quepa ninguna duda que desde Ciudadanos ese será nuestro cometido, ejercer una oposición constructiva, trabajando desde la lealtad, la transparencia y el compromiso por el servicio público, el compromiso de defender los derechos y libertades de nuestros vecinos y responder a sus necesidades. En este sentido, valoramos también positivamente los acuerdos de Gobierno a los que se ha llegado con BNG y con Marea, buen síntoma y buen presagio de un mandato más calmado y, por supuesto, deseosos de que se lleven a cabo cuanto antes todos los puntos negociados en ellos, que entendemos que son urgentes. Desde este puesto en la oposición damos pues nuestro voto a favor en este asunto 5. En el asunto 6, nuestro voto es también favorable por considerar justo el aumento de personal eventual en concordancia con lo que mencionaba anteriormente de valorar la dotación de medios suficientes a la oposición. No es algo que haya que tomar además a la ligera, ya que son piezas básicas y fundamentales, pues deben sumar capacidades y conocimientos al del personal de este concello y deben de ser un buen engranaje junto al equipo de Gobierno al que deberá una dedicación plena en su labor. Nos consta que algunos de los que van a formar parte de este listado son personas preparadas y trabajadoras, pero debemos recordar que la decisión sobre estos cargos de confianza está sujeta a criterios objetivos. Sí ponemos un pero en este asunto y es la tardanza en recibir la documentación sobre dicha propuesta en lo que a reparto de tipos de asesores se refiere y la falta de concreción, al menos con este grupo, del tipo que nos corresponde. En cualquier caso, con esta puntualización también damos nuestro voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señora Martínez. Señor Jorquera, ten a palabra. Moi bo día. En primeiro lugar, quero aproveitar esta miña primeira intervención no Pleno para saudar a todas as concelleiras e concelleiros, a todas as traballadoras e traballadores do Concello e a todas as persoas que están seguindo esta sesión plenaria ben na tribuna de convidados ou ben a través do streaming. O Grupo Municipal do BNG vai votar a favor dos asuntos 5 e 6 da orde do día. En primeiro lugar, porque consideramos que estas propostas son congruentes no que atinxe a organización do Concello cos puntos que puxemos sobre a mesa na interlocución que mantivemos co Grupo Socialista e que cristalizou no acordo de investidura e no marco de colaboración asinado entre o Grupo Socialista e o Grupo Municipal do BNG. Os puntos que puxemos sobre a mesa, lóxicamente, que se refiren á organización do Concello. No primeiro apartado daquel acordo, facíase referencia a aspectos que consideramos particularmente importantes, como a necesidade de gobernar dende o respeto ao pluralismo e ao fomento da participación. Nese sentido, ambos grupos comprometímonos, entre outras cousas, a manter a presenza dos grupos municipais na Xunta de Goberno local e nos órganos colexiados e tamén a dotar a todos os grupos municipais de recursos económicos e humanos suficientes para o exercicio do seu labor. E foron estes puntos tamén nos que centrou o BNG a interlocución que tivo co Grupo Socialista con posterioridade á asinatura daquel acordo e con carácter previo á celebración deste pleno de organización. A criterio do BNG, todos os grupos municipais, polo feito de teren reunido as condicións exixidas para poder constituirse como grupo, deben de ter medios suficientes para o exercicio do seu labor, aínda que a maiores, por suposto, se teña en conta tamén a representación acadada nas pasadas eleccións locais por cada formación política. Nesta interlocución,
quero poñer de manifesto que o Grupo Municipal do BNG en ningún momento falou de retribucións. Si falamos de adicacións exclusivas, porque estas son indispensáveis para que os distintos grupos poidan atender debidamente as responsabilidades encomendadas pola cidadanía, mas en calquer caso o criterio do BNG a respecto das retribucións é claro. Consideramos que o réxime retributivo debe de evitar excesos. Por suposto, as retribucións teñen que ter en conta o contexto e a situación social, pero as retribucións tamén deben de ser acordes coas responsabilidades que se asumen. E iso sí, os membros do Goberno e o conxunto dos membros da corporación teñen que rendir contas do seu labor e os cidadáns é moi importante que sexan enormemente exixentes ante calquer incumplimento perante a cidadanía ou ante calquer deixación das responsabilidades. Pero hai tamén unha segunda razón que motiva o noso voto favorável. Aspiramos a que ao longo deste mandato se goberne dende o diálogo. Hai unha maioría progresista nesta Cámara, por iso consideramos que é lóxico que o grupo de goberno priorice o diálogo con aqueles grupos municipais cos que teña máis coincidencias programáticas, pero no proceso de diálogo non hai que excluir a priori a ninguén. En particular, cando se trate de cuestións estratégicas para o futuro da nosa cidade ou cando se traten de cuestións que afecten ao propio funcionamento do Concello como institución, como é o caso que hoxe nos ocupa. A proposta que agora se somete a votación foi froito do diálogo con todos os grupos, do esforzo por procurar consensos. Por tanto, agardamos que este xeito de facer as cousas se manteña ao longo do actual mandato e, ademais, aspiramos a que esta non sexa a única vez en que todos os grupos municipais nos poñamos de acordo e, en particular, en que nos poñamos de acordo aqueles grupos municipais que nos autotitulamos como grupos progresistas. Hai cuestións que consideramos que son enormemente relevantes nos que temos a obriga de facer todos os esforzos necesarios para chegar a acordos. Pensemos nos problemas de accesibilidade que afectan o conxunto da nosa cidade, a prácticamente todos os barrios. Pensemos na necesidade de que dende o Concello se den pasos para que esta cidade poña o seu grau de area para loitar contra o cambio climático e os seus efectos. Pensemos na necesidade de arbitrar solucións para evitar o grave problema de acceso á vivenda que existe nesta cidade. Pensemos na necesidade de mellorar os servizos públicos ou de reforzar as políticas sociais ou de apostar por políticas de mobilidade que poñan as persoas no centro, que prioricen realmente o transporte público e os peóns. Creo que temos a obriga de afrontar estas cuestións de primeira orde neste mandato. Para iso estamos aquí e o BNG ten a máxima disposición a que o diálogo que cristalizou nestes asuntos que agora se someten a debate e votación sexa a norma, a pauta ao longo deste mandato. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora García. Sí, bos días a todos e a todas. Gustaríame saudar as persoas que están aquí presentes neste salón de plenos, pero tamén as que nos van seguindo por internet e pola radio neste pleno de organización. A Marea Atlántica, no último pleno, otorgou os apoios necesarios para investir a señora Rei como alcaldesa da Coruña, conscientes de que a cidadanía se decantou por unha maioría progresista, ao mesmo tempo que a Marea Atlántica nunca posibilitará gobernos de dereitas. Dende ese pleno de investidura, o Partido Socialista, nunha estrategia, eu creo que sincronizada con outras cidades como a Ferrol, Santiago ou mesmo no Estado español, decidiuse a iniciar un goberno en minoría, con 9 dos 27 concelleiros e concelleiras necesarias, e agardamos que sexan conscientes do reto que asumen, xa non só para ter que xestionar moitas competencias acumuladas en poucas persoas, senón por esa necesidade constante de chegar a acordos con outras forzas do pleno. Neste contexto, se realmente o que agardamos, e iso agardamos, é que do Goberno do Concello da Coruña xurdan políticas progresistas e políticas de esquerdas, entendemos que a Marea Atlántica xoga un papel absolutamente fundamental porque
é a única combinación que garante a maioría absoluta. Felicitamos o diálogo con todas as forzas, por suposto, pero non entendemos a equidistancia e agardamos do Goberno socialista que faga políticas de esquerda, de defensa das maiorías sociais, de aposta polo laicismo nas institucións, de aposta decidida pola igualdade de xénero, máis alá dunha pose, das políticas redistributivas e que loiten contra a desigualdade e a pobreza, daquelas políticas encamiñadas a loitar contra o cambio climático e a preparar a cidade tamén para este reto global e, en xeral, esas políticas medioambientais que melloren a calidade de vida tamén na nosa cidade. Non pretendemos, en ningún caso, facer unha oposición de bloqueo, sabemos o custo que iso ten para a cidadanía, pretendemos facer unha oposición exixente, tendemos a man para todas aquelas políticas transformadoras que realmente vayan mellorar a calidade de vida da cidadanía, pero tamén nos gustaría dicir que imos estar en contra de volver ao pasado, de volver a políticas clientelares, de volver a políticas urbanísticas que opriman o lucro económico e de volver realmente a tempos nos que non nos gustaría volver en ningún caso. Imos votar a favor deste acordo político en lealdade aos pactos chegados durante as negociacións, pero xa adianto que vai ser un voto crítico, porque tamén se vota conxuntamente, como acabamos de velo, pois, o incremento das retribucións dos cargos da corporación, coa que abertamente pois, non estamos de acordo. Nos tería gustado votalos por separado para manifestar o que foi realmente o obxeto das negociacións, e é que coa Marea Atlántica non se falou de salarios, en este caso pois temos políticas diferentes, pero priorizamos os acordos achegados e priorizamos sobre todo todas esas medidas que nos entendemos que son transformadoras, que están en marcha e que son de execución inmediata e que teñen un impacto positivo directamente na cidadanía. Para empezar, a nosa disponibilidade para negociar os orzamentos xa non só os de 2020, senón os de 2019, polos que levamos meses esperando, xa que non se puderon aprobar no mandato pasado por unha estrategia que nos consideramos que foi de partido. Eses orzamentos siguen sendo necesarios. Priorizamos o impulso dende xa desa Constitución da área metropolitana que debe abordarse a súa aprobación no Pleno. Priorizamos a titularidade pública do Borde Litoral e esa comisión de seguimento para revisar os convenios de 2004. Priorizamos a política social de protección e a gratuidade do ensino público, a transición ecolóxica e a loita contra o cambio climático, o fomento do transporte público, a igualdade de xénero e a participación cidadá directa na toma de decisións sobre a vida municipal. Estes acordos materializan moitos dos eixos prioritarios que a Rede da Marea Atlántica definiu como que iban ser as políticas da Marea Atlántica durante estes vindeiros 4 anos. Efectivamente, como comentaba, a área metropolitana, etc. Priorizamos este acordo tamén porque entendemos que as presidencias das comisións especiais de pleno que se van crear, que van ser a da área metropolitana, a do Borde Litoral e incluso esa que para nós ten vital importancia como é a da transparencia e publicidade serán presididas pola Marea Atlántica. Pero tamén temos que dicir que ese documento de acordos é un documento de desacordos no sentido de que esas partes ausentes que a nós nos gustaría ter impulsado pois non se atopan nese documento e seguirán sendo eixo do traballo político da Marea Atlántica. Non renunciamos a elas de ninguna maneira. Nos estamos referindo pois a ese control do desenvolvemento urbanístico da cidade, nos estamos referindo a esas comisións de investigación, nos estamos referindo a esa defensa do laicismo e esa defensa da igualdade de oportunidades na contratación e na convocatoria de subvencións de concorrencia competitiva. Preocúpanos un poquinho as declaracións da señora Rei a medios de comunicación, onde se afirma que se negociaron os salarios coa Marea Atlántica, cando non é así, cando se cuestiona a viabilidade de determinados proxectos incluídos nese acordo político, como poden ser o do operador enerxético municipal, ou realmente onde se chega a cuestionar que esa relación entre o PSOE e a Marea Atlántica pois é a viabilidade de que as políticas que se decidan neste salón de plenos pois teñan carácter progresista. Discrepamos abertamente da suba salarial, que forma parte deste acordo de organización, porque nos entendemos, e así o entende o noso código ético, que os representantes e as representantes da cidadanía deben vivir en condicións semellantes ás desta cidadanía. E temos que lembrar que o salario mínimo interprofesional son 12.000 euros ao ano, que a renda media na Coruña se sitúa en 28.000 euros ao ano, e esa é a referencia que nos adoptamos como representantes.
e que será o noso espello e o noso norte pois, na toma de decisións que teñamos que facer. E a seguinte o deixo para a segunda intervención. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Señora Mato. Bueno, moi bo día a todos. A verdade é que é unha honra estar aquí representando a esos preto de 38.000 coruñeses e coruñesas que deron a confianza a este partido. Saudar expresamente non só aos concelleiros e concelleiras, sino tamén a toda a xente que nos está escoitando a través de streaming. E facer unha reflexión en conxunto para todos, e é que despois de 43 días de que os coruñeses acudimos ás urnas e despois de 23 días desta sesión de investidura, bueno, pois por fin acadamos o punto de partida, ese punto de partida tan necesario e tamén as ferramentas que manexaremos nos próximos 4 anos todos os grupos políticos. E é verdade que, bueno, pois nos pensamos que non foi sin tempo. E despois destas 6 semanas estamos aquí, a día de hoxe, ante o goberno máis pequeno da historia deste Concello, un goberno que non gañou, un goberno que non conta ca maioría absoluta e que efectivamente coñecemos polos medios de comunicación, como non pode ser de outro xeito, polo de agora, destes pactos que se teñen firmados e acadados co bloque nacionalista, cos nacionalistas por unha banda e de un xeito, de alguna maneira, prioritario, e tamén ca Marea recentemente. Chámanos poderosamente a atención, pois, se cabe esta maneira de escoller como socio preferente, prioritario, o BNG, cando non cabe dúbida que a Marea é quen lle pode garantir que vayan adiante, bueno, pois, os proxectos e as iniciativas que leve adiante o Partido Socialista. Non podo por menos que facer dun xeito oficial neste pleno, xa que non tiven a oportunidade de facelo no pleno de investidura, e quero deixar constancia que eu mesma invitei a que hoxe a nosa alcaldesa a chegar a un pacto, a chegar a un gran acordo co partido gañador, que este que está aquí sentado nestas bancadas, porque eu creo firmemente, o reitero, que é a interpretación máis cristalina da vontade que tiveron os votantes. Pero certo é que chegar a acordos, a la vista está, con este partido parece ser que é difícil, non sei se é por falta dunha ambición de cidade ou por falta de altura de miras, pero evidentemente a resposta que tiven é non es non, ao máis puro estilo socialista. E o lamento profundamente, non por min, non por os concelleiros que estamos aquí representando a esos preto de 38.000 coruñeses e coruñesas, sino porque creo que perdimos unha oportunidade histórica nesta cidade de ter unha nova maneira e pioneira de gobernar e, sobre todo, tamén de acadar un acordo que daría resposta dun xeito, non vou a decir mellor competentemente, pero sí cuantitativamente, porque estou convencida que un goberno de 18 concelleiros daría moitísima mellor facilidade de resposta ás necesidades, aos problemas que teñen os coruñeses que un goberno de 9 concelleiros. Pero, según leo, e volvo a decir, porque me estou a enterar polos medios de comunicación, parece ser que este non vai a ser un goberno estático. E din os medios de comunicación recollido en boca da nosa alcaldesa que pode ser un goberno que pode mudar. E mesmo incluso tamén que a Marea podería entrar neste goberno. Bueno, esa é unha expectativa que queda aí, pero que ven a ratificar unha vez máis o que decíamos en plena campaña, e é que, evidentemente, se o que se quería era botar fora a Marea do goberno, pois parece ser que co Partido Socialista aínda pode que non sexa así e que entren no goberno. Pola parte que lle corresponde ao contido do punto 5 e 6, que agradecemos que se debata conxuntamente, a proposta de organización recolle expresamente as premisas que dende este partido pusemos en riba da mesa, que non pode ser outras que efectivamente non agardar esa equidistancia da que apelaba a Marea, porque non pode ser, porque a representatividade a temos que ter en función do que os coruñeses e as coruñesas dixeron e falaron, e, polo tanto, eu creo que efectivamente debemos de ter os medios necesarios e suficientes dun xeito proporcional, non vou decir a cantidade, e tamén, evidentemente, ter a representación nas comisións e nos órganos colexiados, representando estrictamente ese resultado nas urnas, é dicir, garantindo esa proporcionalidade. E eu creo que, efectivamente, neste debate, nas conversas que mantivemos, bueno, pois houve moitísimo sentido común, e quero recoñecer, permítame que o faga, expresamente a capacidade de negociación que ten José Manuel Laje, persoa que respeto e coñezo dende hai tempo, ten demostrado as súas dotes de liderado e de negociación, e eu agradezo
a súa transparencia cando falou con nós nestes puntos, sobre o punto 5 e no punto 6. E quero destacar tamén algunhas das cuestións do que hoxe temos que aprobar, como é celebrar estas sesións plenarias que sexan pola mañán, e creo que é unha moi boa idea participar na oposición, que teña a oportunidade a oposición de participar nas xuntas de goberno e nas mesas de contratación con voz pero sin voto, como xa se estaba a facer, eu creo que tamén é bo mantelo. Manter, volvo a insistir, esa proporcionalidade na composición dos órganos de goberno e dos consellos dos órganos colexiados, e nos quedan flecos pendientes por ratificar, como pode ser, efectivamente, a presidencia das comisións e tamén os medios materiais humanos, pero, como creo na palabra, estou convencida de que vai a ser así, anticipo o voto favorable desta formación aos puntos 5 e tamén o punto 6. Iníciase agora un camino difícil para os 9 concelleiros, porque ninguén di que gobernar sexa fácil, e máis cando son 9 concelleiros os que teñen agora a oportunidade de levar adiante o timón deste gran barco que é o noso concello. Lle desexei persoalmente á alcaldesa sorte, desexo tamén a todos os concelleiros moitísima sorte, porque será bo para todos. Pero é verdade que, aínda a día de hoxe, estamos por coñecer que é o que van facer e que van levar adiante, porque, volvo a decir, pola prensa coñecemos o acordo programático co BNG e as partes importantes e as liñas que queren desenvolver o BNG. Por outra banda, coñecemos o acordo programático tamén a través das redes e dos medios de comunicación ca Marea. Hai algunhas cousas polo que podo dicir que coincidimos programáticamente, señor Jorquera, co Partido Socialista, porque a vista está de que lle deben de gustar do Partido Popular, como é Coruña, a cidade das mulleres, ou como é unha concellería exclusiva de deportes que non estaba no programa do PSOE, si estaba no noso, ou como pode ser levar adiante Vaya rematando, señora Mato, por favor. Sí, gracias pola súa paciencia que a tuvo tamén con todos os outros voceiros. Pero, evidentemente, gustaríame coñecer que vai a ser o programa definitivo que vai a ter o Partido Socialista, porque do Partido Socialista, o programa propio do Partido Socialista, aínda non coñezo nada. O máis lóxico sería ter acadado un acordo programático entre 3 e non 2 acordos programáticos entre 2, pero, isto é o que hai. Moitísimas gracias, alcaldesa. Grazas, señora Mato. A paciencia tamén se contabiliza en números. 13 segundos de máis falou a señora Martínez, 22 o señor Jorquera, 1 minuto e 10 a señora García, 2 minutos 29 vostede. Señor Laje, ten a palabra. Bo día. Gracias. En primeiro lugar, decir que é unha honra estar neste salón de pleno representando a ciudadanía da Coruña e representando o meu partido, o Partido dos Socialistas de Galicia PSOE. Saudar, como non pode ser de outro xeito, a todas as concelleiras e concelleiros e tamén a todos os asistentes e a aquelas persoas que nos están vendo a través do stream. Xa por entrar en materia, me gustaría, en primeiro lugar, decir que a proposta que se trae hoxe ao pleno e como afondaron nela os diferentes voceiros e voceiras, pois introduce algúns cambios, é certo, a periodicidade das sesións mantense, pero se alterna o día, inténtase tamén que teña a maior trascendencia posible, entendemos que o pleno da corporación debe de ser un lugar de resonancia que permita que se coñezan os debates que se producen no mesmo e, polo tanto, tamén que as diferentes posicións políticas teñan tempo a ser coñecidas nun mundo da comunicación onde a información se consume cunha inmediatez e cunha rapidez tremenda, pero en calquera caso que permita tamén ao conxunto dos grupos municipais, tendo en conta que unha vez ao mes se produce a sesión plenaria de carácter ordinario, pois é unha boa ocasión tamén para que se poida desenvolver, como non pode ser de outro xeito, as posicións políticas de cada grupo. É certo que propoñemos unha serie de comisións, 14 no plano ordinario e 3 de carácter especial. Esas 3 de carácter especial, a do borde litoral, a do impulso á área metropolitana e a da cidade das TICs, son especiais xustamente porque aí se intenta poñer o acento
Nomeadamente, no que ten que ver coa innovación e todo o que ten que ver coa industria 4.0, entendemos que hai que facer unha aposta neste mandato claro nesa dirección, é un compromiso do Partido Socialista traballar pola cidade das TIC, e non é menos relevante todo o que ten que ver coa fachada marítima e co borde litoral. Por eso se afonda especialmente nesa comisión. Tamén no impulso á planificación metropolitana, non só en torno a un concepto legal, senón, sobre todo, a poder falar de consorciar servicios e a falar da planificación metropolitana que hoxe en día é unha realidade. Falaron diferentes voceiros e voceiras de como abordar este novo tempo. Dende o Grupo Socialista entendemos que o diálogo é unha ferramenta política de primeira orden e entendémolo así e así o estamos intentando levar á práctica, sabendo que cada grupo político ten a súa ideoloxía e que hai diferencias, se non formaríamos parte seguramente todos e todas do mesmo. En calquera caso, nos entendemos que hai que rematar coa política de trincheiras e abrir un novo tempo onde sexamos capaces, dende o respeto á diversidade e o respeto á pluralidade, ser capaces de que teñamos todos e todas máis puntos en común que puntos que nos separen. Este pleno de organización afrontámolo e enfocámolo precisamente deste xeito, intentando abrir un novo tempo. Non hai equidistancia de ningún tipo. Hai unha maioría progresista na corporación municipal. Hai unha maioría progresista evidente en torno a 17 concelleiros e concelleiras. Pero o que non hai é cordóns sanitarios. Eu quero aquí recoller as verbas tanto da voceira de Cidadáns como da voceira da Marea e do voceiro do BNG, do señor Jorquera, no que é importante, máis alá das coincidencias ideolóxicas, ser capaces de buscar puntos de encontro aínda dentro desas diferencias ideolóxicas. Evidentemente, o Partido Socialista difire en moitos ámbitos programáticos co Partido Popular, sen dúbida ninguna, pero entendemos que todo aquilo no que podamos traballar o conxunto da corporación xuntos en beneficio da cidade, debemos de facelo así. Non se trata de aislar a ninguén, sino de que traballemos todos conxuntamente. Por lo tanto, ningunha equidistancia e, sobre todo, moito traballo para que a Coruña volva a recuperar o liderazgo social e económico. Esa é a tarefa que nos ten encomendada a nosa alcaldesa e esa é a tarefa a que o Grupo Socialista está chamado. Cando haxa puntos en común e sea posible o acordo, pois mellor que mellor, e cando haxa discrepancias, ser capaces de facelo de forma civilizada para que o Salón de Plenos e a Corporación Municipal sexa un espacio onde sexamos todos capaces de convivir pensando no interese xeral. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos un turno de réplica de 3 minutos. Señora Martínez, renuncia. Señor Jorquera. Sí, moi brevemente, porque creo que as opinións están expresadas, como na primeira quenda as voceiras e voceiros, sin pretender facer unha caricatura, digo isto dende o máximo respeto, aproveitaron esa quenda para fixar a posición do seu grupo de cara ao mandato que se inicia. Eu reitero que, dende o noso punto de vista, os cidadáns concederonlle ao BNG un papel de oposición, imos exercer ese papel de oposición de xeito firme, de xeito contundente, pero con vontade a chegar a acordos se se aposta por políticas claramente transformadoras. Esa vontade foi a que motivou que suscribíramos un acordo de investidura co Grupo Socialista e a que motiva tamén o voto favorável que imos manter nestes dous asuntos que se someten agora a debate e a votación, e temos disposición a manter esa vontade de chegar a acordos, de propiciar a gobernabilidade do Concello, se se aposta por políticas transformadoras, pois ao longo dos vindeiros 4 anos. E aínda que me molesta citarme, dado que a señora Mato tamén fixo alusión a que o acordo que chegou en primeiro lugar o Partido Socialista co BNG, pese a que o BNG ten 2 concelleiros e non suma, ainda que me molesta citarme, eu quero lembrar que eu fui un deputado no Congreso dos Diputados, voceiro do BNG naquela Cámara, cando éramos 2 diputados, nunha Cámara que tiña 350 diputados. Pois ben, naquel período,
Moitas veces fixemos unha oposición firme, contundente, en particular a raíz, se me permiten a caricatura, do xiro do 135, cando se articulou unha resposta a respeito da crise dentro do noso punto de vista cun enfoque claramente antisocial, pero tamén naquel período, sendo simplemente 2 diputados nunha Cámara de 350, chegamos a acordos, que creo que foron acordos moi positivos para o país, e así valorados mayoritariamente por parte da sociedade galega. Por lo tanto, esa vai ser a nosa disposición. Nós non reclamamos o Grupo Socialista que teña que distancia, o que lle reclamamos é que busca acordos, sobre todo con aquelas forzas con máis vontade transformadora, pero tamén pensamos que en política non hai que confundir o touciño coa velocidade, non hai que confundirlo en política e en ningunha orde da vida. E aínda que se aposte por políticas transformadoras, manter o diálogo con todos os grupos é sempre moi importante, e en particular en todo aquilo que afecte o funcionamento desta institución. Por lo tanto, o BNG, esa disposición do BNG, e humildemente imos a contribuir a que así sexa. Por lo demais, os motivos polos cales imos a votar favorablemente os 2 asuntos que agora se debaten están expresados, e nada máis, moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Señora García. Si, o Grupo Municipal da Marea Atlántica vai votar a favor do asunto número 5, aínda que de maneira crítica, porque, como dicía, nos tería gustado que os 3 apartados se votaran diferenciadamente para poder, pois, de alguma maneira, tamén plasmar que non estamos de acordo con esa suba retributiva, non, para os cargos da corporación e os asesores. Pero votaremos a favor porque, efectivamente, o acordo reflicte un montón de medidas as que se estiveron negociando durante as pasadas semanas, medidas que entendemos que son beneficiosas para a cidadanía e de impacto directo, son medidas directamente executables porque teñen xa a súa trayectoria de tramitación durante o anterior mandato e medidas tamén medibles. Realmente se está falando neste contexto da relación entre o Goberno e os grupos da oposición, pois a nós nos gustaría que esa senda de colaboración que estamos iniciando agora pudera renovarse e reformularse periódicamente. De aí que se propoñan toda unha serie de cuestións relativas a diferentes ámbitos, xustiza social, mobilidade, ensino, escolas infantís, área metropolitana, etcétera, con un prazo de execución pois breve. Pola contra, no asunto número 6, o Grupo Municipal da Marea Atlántica vai se abster. Non nos posicionamos en contra porque creemos que efectivamente o Goberno ten que arrancar e é urxente que así o faga, pero recibimos a documentación tarde, temos dúbidas, non tivemos oportunidade de contrastar realmente a que se debían determinadas decisións e por ese motivo pois absterémonos. Agardamos que efectivamente que aquí se inicie pois unha senda efectivamente de diálogo e de colaboración. Dende a Marea Atlántica temos a man tendida para aquelas políticas transformadoras en beneficio da cidade. Somos conscientes do lugar no que estamos, sabemos que estamos na oposición e que ten que ser unha oposición construtiva, unha oposición firme, unha oposición seria e unha oposición exixente. E iso é o que imos facer realmente nos vindeiros 4 anos e agardamos, moitos éxitos e moitos acertos. Moitas grazas, señora García. Señora Mato. Moitas gracias. Un pouco tamén por dar resposta ás intervencións dos representantes dos grupos políticos. Para nós, a interpretación que facemos é que os cidadáns non nos colocaron na oposición, sino as negociacións de despacho. Vexo pola intervención que fixo o portavoz do Grupo Socialista que esa vontade de diálogo a que apela como unha gran ferramenta política, decía el na súa intervención, é unha vontade de diálogo, un poquinho limitada, non? Cando nos representamos, somos a formación política máis votada do Pleno que está aquí, sin embargo, estamos relegados á interpretación das súas palabras a último lugar para chegar a acordos, non? Vostede mesmo falaba expresamente dos portavoces do BNG, do portavoz da Ciudadanos, do portavoz da Marea, nin siquiera co Partido Popular sendo o grupo, como digo, mayoritario deste pleno. Choca realmente esta intervención, non? Porque esa cara amable que pretende dar o Partido Socialista, esa vontade de diálogo, perdese totalmente nos feitos e perdese tamén nas palabras. Pero, insisto, creo que a palabra diálogo perde a súa esencia total e absolutamente cando é por necesidade, señor Laje.
E vostedes teñen necesidade e obligación absoluta de chegar a acordos e, polo tanto, o diálogo xa non é unha ferramenta, é unha necesidade imperiosa. Para nós, dende logo, si vai a ser a vontade de estar sempre que a cidadanía se o demande para falar en serio dos proxectos que lle preocupan aos coruñeses e ás coruñesas. Nese sentido, van ter, xa lle adianto, a máxima lealdade institucional, como non pode ser de outro xeito, porque sabemos o que representamos. Terán as nosas portas abertas para falar cando queiran, xa sabemos que seremos os últimos, os cuartos, invitados á festa, ímolo decir así, pero evidentemente nos atopará, non van necesitar pechar, tocar na porta, porque queremos falar do importante, realmente queremos tomarnos en serio as propostas que se podan propoñer dende as formacións políticas. Eu recoñezo a experiencia política, como non pode ser de outro xeito, do portavoz do BNG, nos coñecemos dende hai tempo, fomos compañeros incluso no Parlamento galego. Señor Jorquera, é verdade que vostedes representaron a Galicia no Congreso, tamén é verdade que deixaron de representarlo nas últimas, que xa non hai ninguén no Congreso de Madrid representando a súa formación política, pero tamén é certo, recordo perfectamente, que vostedes facían un seguidismo absoluto das políticas do Partido Socialista cando brotaban o partido ese botón para decirlle que sí aos presupostos do Estado que presentaba o Partido Socialista. Por lo tanto, non me extraña que sea vostede o socio preferente e prioritario da formación socialista. Pero, bueno, reitero, o noso voto vai a ser a favor do punto 5, do punto 6, e, por certo, os votos a favor son a favor. Críticos ou non críticos son a favor. Gracias. Gracias, señora Mato. Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Decíalle a señora Mato, decía yo non verbalmente, deixei para este turno de peche algunha consideración. Non é que me esquecera da señora Mato, a que lle teño estima personal, sen dúbida, e moito respeto político. Para o peche, polo seguinte. Primeiro, quería comenzar agradecendo a voceira da Marea o voto favorable a este pleno de organización. Si quero recordarlle os puntos do acordo, por si a mellor se despistara, que dice que o Grupo da Marea Atlántica, para poder desenvolver a súa tarefa política, disporá de 2 dedicacións de 6 horas e 3 dedicacións de 4, a fixación dos salarios da corporación, así como a proposta de asistencias a pleno, xuntas de goberno, comisións informativas e mesas de contratación é unha prerrogativa do goberno municipal. Isto é o que asinou a Marea, quero dicir, que non é que manifestaran en ningún momento que estaban en desacordo ou en acordo con ninguna cuestión salarial, basicamente porque, quero dicir, hai que ser capaces de soster polo menos o que se asina. Eu estou seguro que é un despiste por parte da voceira da Marea. En calquera caso, doulle as gracias por este voto favorable, como non pode ser de outro xeito. Tamén quero darlle as gracias á voceira de Cidadáns. Creo que o diálogo mantido para este pleno de organización foi un diálogo fructífero, ao igual que co conxunto dos grupos municipais, máis alá das diferencias que haxa entre o grupo socialista e o grupo de Cidadáns a nivel ideolóxico. Creo que hai un amplo espacio para poder chegar a puntos en prol da cidadanía da Coruña. Tamén, ao igual que no caso da Marea, firmamos un acordo co Bloque Nacionalista Galego e, señor Jorquera, teño que dicirlle que sentímonos cómodos, non temos que ocultalo, nos sentimos cómodos chegando a acordos coas forzas progresistas que hai nesta corporación. Non é nada oculto, non é unha cuestión de necesidade. Hai unha realidade, máis que unha necesidade. A realidade é que hai unha maioría progresista na corporación municipal. E cando hai 17 concelleiros e concelleiras que responden a unha serie de ideas de progreso, o que hai é que intentar, na medida posible, chegar a acordos. Iso é o que fixemos coa Marea Atlántica, iso é o que fixemos co BNG, e isto ten que ser un diálogo permanente, porque así o decidiron os cidadáns, outorgando a representación que outorgaron. Non é que o Partido Popular quede de último, señora Mato. Eu, en primeiro lugar, quero agradecerlle, por iso decía que o deixaba para o turno de peche, quero agradecerlle, ao igual que ao resto dos grupos, que foi doado ter un diálogo en torno ao pleno da organización.
creo que a estima personal ya teño manifestada. Procuro que o que digo en privado sostelo en público, estima e recoñecemento. Coñecémonos dende fai anos, tivemos a oportunidade de coincidir no Parlamento de Galicia e, desde logo, aínda que estamos en posicións políticas separadas, sempre haberá respeto. Haberá veces que nos poidamos poñer de acordo, pero o que defende o Partido Popular non é o mesmo que defende o Partido Socialista. Non é por ningún outro motivo polo que non son prioritarios no diálogo programático. O que non hai é cordóns sanitarios. Eso foi o que intentei aclarar. Nos o que non vamos é a entrar en ningún tipo de sectarismo. É dicir, aquí se abre un tempo novo e este é un exemplo claro. É dicir, o exemplo de que se pode e se debe de falar con todos os grupos para intentar chegar a acordos. Por lo tanto, máis alá, que sin dúbida ninguna é importante da estima, da valoración e do respeto personal e político, digolle que co Partido Popular tamén se falará, o igual que con Cidadáns. Como dixo o señor Jorquera, e penso que dixo ben, temos que ser capaces non só de construir maiorías, que hai unha maioría progresista clara, sino tamén ser capaces de xuntarnos en pro da cidadanía da Coruña. E iso é o encargo que nos ten feito a alcaldesa da cidade e é o que nos imos intentar responder. Por lo tanto, creo que debemos de ser todos capaces de que o diálogo sexa esa ferramenta política de primeira orden. Habrá veces que cheguemos a acordo e outras que non, pero en calquera caso creo que hai que abrir un tempo onde a convivencia e a discrepancia se faga de forma sana e que nunca influya nos planos persoais. Ese é o meu compromiso. Moitas grazas, señor Laje. Terminado o turno de intervencións, imos proceder á votación. En primeiro lugar, se votará o asunto número 5. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Asunto 6, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda tamén aprobado. Non existindo máis asuntos que tratar na orde do día, levantamos a sesión. Moitas grazas.